Pois de novo estamos con todos vostedes, lle damos a boa noite e a benvida a Jorge Romero, portavoz do Partido Socialista no Concello de Porto do Son. Benvido, señor Romero, como estamos? Hola, moi boa noite, encantado de estar aquí. Bueno, mesmo lle digo, encantado de que haya vindo connosco. Que destacaría do Congreso do Partido Socialista este fin de semana? Bueno, pois antes de nada decir que foi unha oportunidade para xuntarnos todos os socialistas de Galicia, non, nesta ocasión, e para reafirmar o liderado de Besteiro. Sin duda, xa viña liderando o partido durante estes anos, pero eu creo que se veu reforzada a súa persoa, solo se presentou el, creo que o proxecto está collendo unha dinámica moi positiva e creo que o vai a facer moi ben. Desde logo, Besteiro é unha persoa moi involucrada ca política municipal e, por suposto, desde Porto do Son, cada vez que o chamamos, sempre tivo a ben vir, xa estivo 3 veces, analizando distintos problemas que tiñamos ali e sempre atento e servicial. Desde Porto do Son ten o noso total lealdade. Bueno, de carnaval como anduvo, como anda ou como... Moi ben, moi ben. Sí. Tuvemos moi ben de xente, eu creo que para o pobo que somos, hai cousiñas por facer, pero eu son hosteleiro e vivo tamén, entre outras cousas deso, e a verdade é que o fin de semana pois notouse bastante ben. Houve suerte tamén co tempo, non? Sí, a verdade é que este ano non temos queixa do tempo, polo menos en datas sinaladas, sí, moi ben. E por si acaso, como foi a planificación do Concello, ou como valora a planificación do Concello do Carnaval? Sí, logo falamos do resto. Sí, despois, o Carnaval, bueno, estuvo bastante cheo de actividades, o que sí que estamos notando é un pouco que vai a xente a menos, non xa no fin de semana, non? Agora temos o luns que é festivo, antes era o martes, agora decideuse en pleno que sexa o luns. Eu creo que pode favorecer algo, o nivel das actuacións foi espectacular, estuvémolo observando e a verdade é que dou gusto e eu creo que en termos xerais bastante ben, pero necesítase máis dinamismo e un pouquiño máis de apoio para darle máis contido e que veña máis xente, que veña xente de fora ao noso Concello. Bueno, hoxe tema de última hora da mañán, o Goberno declara que o rescate da AP9, o Goberno de Madrid declara que non é viable. Non sei se lle gusta isto, se lle afecta, se non lle afecta directamente. Home, eu creo que como bo galego, cantos máis competencias teñamos, é o que temos que reclamar, non? Mellor xestionalo cada un desde a súa comunidade autónoma que non lo veñan xestionar. E creo que, bueno, a autopista AP9 non fai moito, ampliouse a súa concesión ata o ano 2048, cando xa podía estar liberalizada, non? Entonces creo que é un tema no que temos que avanzar e creo que debería de pertencernos aos galegos e galegas. Vostede foi candidato por primeira vez ás eleccións de pasado maio do ano 23. Estamos a casi mitad da legislatura, non? Sí. Desta. Que balance fai da súa candidatura e da legislatura do señor Oujo? Bueno, pois... Destos casi 2 anos. Sí, estamos traballando arreo, os resultados nas eleccións non foron os que nos hubieran gustado. Creo que, entre outras cousas, porque é un proxecto novo que acabamos de aterrizar, como quen di, 8 meses antes de que foran as eleccións. Estamos traballando pois no que nos comentan os veciños, non en todos os eidos. O que me parece o goberno actual, pois pareceme un goberno de propaganda, pero con pouca acción. Creemos que hai moito por facer e que non se está facendo, que hai moita propaganda, pero que realmente non se está facendo o que se ten que facer en Porto do Son durante estes anos. Avanzar en moitos sentidos, pero sobre todo en fixar poboación no noso Concello, que é unha das grandes lacras que temos neste momento, non? Desde que entrou este goberno, xa fai 14 anos, 13 anos, 14 anos, perdemos 1000 habitantes, éramos case 10.000, agora, este ano, según os últimos datos do 2024, estamos en 9.064 persoas. Para o ano, se nada o remedia, vamos a baixar das 9.000 persoas, non?
Non vemos que haxa un plan para frenar isto, non vemos que haxa un plan para frenar o descenso da poboación nin para atraer a máis poboación, non como podería ser o tan demandado parque empresarial que é, sin dúbida, o que temos que loitar por el xa, porque todos os concellos da Redonda, sobre todo, loitan por ampliar os seus parques empresariales ou construir novos. E nós estamos falando de construir o primeiro, e non se dou absolutamente... Ribeira, por o lado de acá, por o lado sur. Claro, e nós é que nin demos o primeiro paso. E non ya polo lado de lá. Sí, sí, nos diversos concellos da comarca. Somos nós os únicos na nosa comarca que non temos parque empresarial. E creemos que isto é un lastre que... Hai demanda para iso das empresas? Claro que hai demanda. Mira, talleres de automoción que se teñen que situar en naves donde non é cómodo que estén situados, queren buscar alternativas, pero non a teñen. Non podemos esperar, como di este goberno, o señor alcalde, non podemos esperar a xuntar 40 empresas para que haga chan industrial. Para eso, estas empresas xa se van a donde vai. E hai empresas que buscan chan industrial. Os barcos, os nosos barcos necesitan sitios donde desenvolver a súa actividade, onde guardar as súas redes. Temos empresas de carpintería metálica, carpinteiros, temos posibilidades de ter un parque empresarial, pero hai que creer nele e loitar por el, e sobre todo tamén as vías que conecten con Taramancos para facernos accesibles a Santiago e ao resto de Galicia. E, polo outro lado, cal é a política económica que axuda ao pequeno comercio? E a hostelería, o turismo, metemos este sector económico para ir aproveitando o tempo. O problema que temos en Porto do Son é que eso non existe. Temos unha concellería que se dedica á promoción económica, pero nós non coñecemos ningunha actividade que realizada esta concellería. Ese é o problema. Unha cousa é traer a nova xente que veña a traballar aquí, pero os que estamos traballando, eu inclúome, porque eu son, como che dixen, hostaleiro, non temos ningún tipo de axuda para continuar a nosa actividade. E xa non falo da hostelería, que é do pouco que temos, e gracias a Deus o verán non ten nada que ver co inverno. Falo das tiendas de roupa, zapaterías, o pequeno comercio en xeral. Non ten ningún incentivo como en outros moitos concellos, que podería ser unha campaña de bonos, como nos levamos tamén no noso programa, para incentivar o consumo local, para os nosos locais. Eu creo que habería que darlle unha voltiña a eso, pero este goberno non está a isto. E no aspecto turístico, nas festas gastronómicas, na carreira sin son, non sei, cal é a valoración súa? Bueno, a verdade é que temos unha cantidade de eventos moi potente no noso concello. Que che vou dicir eu tamén, que son o organizador da Festa Hortera de Porto do Son, xunto a miña compañeira, creo que é un referente xa a nivel comarcal, e xa non só comarcal, pero temos outras moitas, o Rompetiño, que é un evento de carácter urbano, de un público xoven, que cada día atrae a máis miles de persoas, e creo que o que necesitamos en xeral, todas as comisións de festas das pequenas parroquias tamén, o que necesitamos en xeral é un empuxonciño, unha axuda económica, que temos, pero necesitamos máis, porque todo costa cartos, e necesitamos tamén máis apoio de infraestructuras e que nos deixen, pois, evitar gastos superfluos, ou sobre todo que se montan uns encima de outros, como son prestarnos xeradores, esas cousas que estamos alquilando todos, cada un pola súa conta, pois eu creo que podería axudar algo máis o Concello, non? E na política impositiva ou de tasas, axuda ou sube moito? Na política impositiva, pois vimos de subir este goberno que presume de non subir as tasas, non hai nada máis que ver a basura, ou o lixo, ou o IBI dos últimos anos, se creceu ou non creceu. Isto é algo que leva crecendo todos os anos. Este mismo ano, o pasado 24, acabase de aprobar en pleno, nós, por suposto, votamos en contra, a subida de 3 tasas para todos os veciños, o imposto de vehículos de motor, por exemplo, que era un imposto que tiñamos dos máis asequibles da comarca, agora pasamos a ser os primeiros, vamos a pasar neste próximo recibo que nos van a pasar, a ser os primeiros da comarca en este imposto. Eu creo que é máis necesario aforrar
en outros gastos máis superfluos, como se dan no noso Concello, que en subir e poñer impostos e subilos aos nosos habitantes, non? Como levan, bueno, acabamos de estar co señor Rey, que é presidente da Asociación Salnés Empresarial, falando do tema e da falta de personal, entre outras cousas, para a hostelería e para a construción, para casi todos os sectores productivos. Como leva isto? E vostede que ademais é da rama da hostelería. Sí. Como está este tema en Portodoso? Bueno, a falta de xente que traballe nestos sectores, non, como é o meu, é evidente, non? É máis en concellos como o noso, porque a xente nova vaise, porque aquí non ten oportunidades, e a nós é nos máis complicado tamén conseguir xente que se quede aquí, non? Eu, poñendo o meu exemplo, para conseguir camareiros, é fácil camareros de toda a semana, pero é máis fácil encontralos de fin de semana, senón eles están estudiando, os rapaces están por aí adiante. Eu creo que está complicado o tema e creo que lle hai que dar unha voltiña e dinamizar isto, non? E que para a empresa o coste laboral é moi alto, non? Ainda que o traballador non lle repercuta tanto, ou non o vexa tan así, pero para a empresa é alto o coste, non? Sí, cada vez os costes laborais son máis altos, sobre todo en concellos pequenos, manter... Nós xa o vemos no noso concello, non? Que no verán hai para todos, pero no inverno non podemos estar todos abertos e traballando como quixéramos, vamos. Bueno, como estamos de sendas, de bonitismo en Portodoso? Sendas, camiños, a fachada marítima... Bueno, a fachada marítima, como ben sabes, gastáronse 5 millóns de euros. Que sea bonito ou non, eso xa o podemos discutir. Que sea útil ou non, eso tamén non podemos discutir, porque é unha cousa que valoro moi positivamente desta fachada marítima, aparte do negativo que vexo gastar 5 millóns de euros nela, non? A accesibilidade que ten, que é unha maravilla, está todo a un nivel, a xente con discapacidade pode desplazarse perfectamente, pero, entre outras cousas, unha actuación super necesaria que había na fachada marítima era eliminar o problema que había cas augas cando chovía moito, que facían uns charcos tremendos e tiñamos un serio problema. Ese problema non só o seguimos tendo, senón que se acrecentou, porque locais que facía 20 anos nos que non entraba auga, non fai moito, fará uns 8 meses, pois volveu a entrar a auga, non? O problema non está solucionado, hai que darlle unha solución, eu creo que é de prioridade buscalo, non? Despois, pois, os camiños das aldeas están como están, apáñanse de vez en cando alguén vai a protestar, pero eu creo que habería que ter un plan no que se recolleran os lugares donde habería que apañar e donde habería que telos limpos, non? E xa, sobre todo, algo importantísimo, creo que xa para a seguridade, as salidas das aldeas hacia as carreteras principais, non? Eu creo que eso, xa por risco de incendios ou calquer outro motivo, debería de estar máis que limpo. E por aí digamos que o que se está nos últimos anos poñendo de moda, as sendas de paseos nas parroquias, no lado das carreteras da AC550 entre Xindo e Arnela, sí, entre Xío e Arnela, sí. Eso, bueno, eso ahora, en teoría, hai unha... Son proxectos todavía, En teoría son proxectos, pero tamén che digo, como tantos outros que hai, que se anuncian e que quedan nun queixón. Podo che poñer moitos exemplos. Estás poñendo da senda, non sei cando será a realidade, pero, bueno, exemplos de sendas e de paisaxes temolos en as lagoas de Xuño, que están completamente abandonadas, cando había un centro de interpretación, está totalmente abandonado. Eu xa non digo facer e seguir facendo, senón o que temos, coidalo, todo o que podamos sumar, por suposto, pero creo que o prioritario é conservar o que temos que non se está facendo. Entramos no capítulo, si quere, e rematamos parroquias e lugares a nivel de saneamento, tamén, lóxicamente, non só de conexións e de limpeza, sino de outros servicios. Como están as parroquias? Bueno, as parroquias, actualmente, no saneamento, a verdade é que se avanzou moito. Eu creo que neste ano no que estamos no 2025 en Portodoso xa non deberíamos de estar falando do saneamento, eso tería que ser algo que xa estivera rematado. Isto comezou no Quintáns na súa época, cando Moncho foi alcalde,
deixou moi avanzado, estuvo paralizado durante uns anos cando entrou a gobernar este goberno, e a verdade é que agora sí que se lle dou un pulo, non este pulo que din que fai 6 anos estaba o 95% feito, porque iso é unha auténtica mentira, queda moito por facer, pero a verdade é que nas aldeas avanzouse e necesítase avanzar máis, non? Outra cousa moi distinta é o tema da auga, por exemplo, non? O abastecemento. O abastecemento de auga, non é completo para o 100%. Sobre todo, a zona sur do noso concello ten unha grave falta de abastecemento e eu creo que os hai que atender canto antes o mellor. Hai diversas ideas, incluso que teñen os veciños e veciñas de Xuño, por exemplo, para as captacións de auga que hai privadas, legalizalas, sobre todo, moitas xa están legalizadas, a gran maioría, pero sobre todo para ter unhas captacións de aguas potentes que podan servir para todos os veciños e para eso necesitan axuda da administración, sin ninguna duda, en eso temos que estarnos. E a nivel de, digamos que de servicios ou edificios públicos, de polideportivos, deportes, piscina, colexios, como está todo isto? Bueno, pois recentemente, non sei, saleu nas noticias como caeu o polideportivo enteiro de Porto do Son, que eso pudo ser unha desgracia, gracias a Deus non, e hai que traballar para poñelo útil canto antes, non? Pero fora destas inconvenientes que poden xurdir, pois por un temporal moi fuerte, o estado en xeral é de abandono, non hai aquí o que interesa é facer cousas novas e abandonar o mantemento do que xa hai, non? As casas de cultura en xeral están todas con humidades, todas, non hai unha que non peque delas. Bueno, cando foi das eleccións pudemos ver as condicións na que estaban todos, non? Despois, en infraestructuras deportivas, os campos de fútbol, por exemplo, o de Porto do Son, leva 20 anos, fai 10 que se tiña que haber cambiado o céspede, hai unha axuda da Diputación aprobada, había que cambiarlo ano pasado, non se fixo, nos pedimos explicacións continuamente, dísenos que se vai a facer, pero non está feito. Dignos que para este ano, eu creo que os nosos rapaces merecen as instalacións nas mellores condicións, non? E na política social, como estamos? Na política social estamos, bueno, o tema do SAF, que é unha cousa que xa non, eu aí sí que recoñezo... Servicio de atención ao fogar. Sí, o servicio de atención ao fogar, aí sí que recoñezo que estáse traballando ben, agora vaise licitar, pero tamén sí que recoñezo que é unha cousa que non lle toca ao Concello, non? Porque, en xeral, os concellos, todos os concellos, teñen que asumir competencias que non son deles, non? E este é unha delas. A Xunta de Galicia non está aportando o que ten que aportar para que os concellos cubran este servicio como ten que ser, non? E eu creo que isto é algo que debemos de pedir todos, goberne quen goberne arriba e goberne quen goberne no noso Concello, e hai que poñer de frente á Xunta e reclamar o que nos corresponde a Xunta e o Estado español. Centro de día, centro de fogar, ou centro de maiores, ou centro de saúde? Sí, temos o centro de día, no que os nosos maiores poden pasar a estancia durante o día. Actualmente o servicio está privatizado, algo que non entendemos por qué, non entendemos por qué non está adscrito á Consellería oportuna, cando o servizo se podía abaratar máis da metade. Teña en conta que no noso Concello os nosos maiores pagan 700 euros por facer uso deste servicio, cando en outros concellos se paga alrededor de 300, non? O centro de saúde cae a cachos, moitas veces non ten médicos, por eso tuvemos a manifestación na que estuvemos apoiando durante meses hasta que conseguimos que o pediatra volvera. Estas son as cousas que debemos de garantizar para se queremos fixar poboación, que os nosos pais teñan a donde levar os seus fillos ou os seus maiores, non? Bueno, nos quedan dúas digamos que institucións superiores, tanto a Diputación como a Xunta, fágame un paquete. Bueno, eu a Diputación teño que separala da Xunta, non xa podo incluir no mismo, non? Estamos gobernados por Valentín González Formoso, eu creo que desde que el se fixo cargo é a primeira vez que se repite a Diputación por 3 veces, chegou e fixo un plan único de concellos, un plan de obras único, no que se reparte obxectivamente o 80% dos fondos da Diputación. Obxectivamente, os concellos, según población ou
ou extensión ou de distintos aquel. Creo que a Xunta en este aspecto non podemos falar do mismo, non? A Xunta traballa cos amigos, traballa con quen me levo ben. Con Porto do Son, como está? Con Porto do Son fixose a fachada marítima e agora hai planificadas o colexio máis o novo centro de saúde. Eso é o que está dito, pero, vamos, eu do alcalde creome moi pouco, non? Porque acábanos de anunciar ampliar as instalacións deportivas da Tarela tamén, o colexio de Portosín era para o 2022 ainda non chegou, son todo promesas, son todo egos, e ao final non se fai nada, non? Entonces sí que o vemos un pouquiño máis escuro. Bueno, Pexón e deuda municipal ou situación económica do Concello? Sí, o Pexón, bueno, é un documento relativamente novo, é do 2016, pero nós creemos que non cumple as expectativas Estamos de acordo que é un documento vivo, pero se é un documento vivo hai que cambialo. Obviamente, en estes momentos, os núcleos urbanos están... Nadie quer xa construir nos núcleos urbanos de Portosín e Porto do Son, e o que realmente vemos que necesitamos é construir nas nosas parroquias, non? Nas nosas aldeas. E iso é algo que non permite o Pexón. Eu creo que aí sí que deberíamos de abrir esa baza e abrirnos a que donde hai servicios, donde hai auga, donde hai saneamento, donde hai punto de luz, temos que deixar construir a xente, sobre todo, o que volvo a repetir, para fixar poboación no noso Concello, non? E creo que é algo que é un melón que temos que abrir urxentemente, que nas parroquias se poda construir. Bueno, pois, señor Romero, chegamos ao remate deste viaxe, pero ten a última intervención para decir o que vostede queira. Algo do que dixo, remarcalo, ou do que non lle preguntín? Nada, eu simplemente darvos as gracias pola invitación, simplemente decir que se Porto do Son non quer seguir perdendo poboación, temos que traballar arreo para conseguir o parque empresarial e temos que traballar arreo para que os nosos habitantes se queden, non? Facilitarlle a vida ás nosas familias, aos pais, para que podan levar os pequenos á escola, que teñan servicios onde poder deixalos cando eles nos podan atender, porque desgraciadamente teñen que traballar fora. En eso vamos a traballar e vamos a insistir. Pois, señor Romero, foi un placer contar con vostede nesta edición de Falemos. Moitísimas gracias a vos. Hasta unha próxima ocasión. Moitas gracias, moi boa noite. Veña, boa noite. E bo viaxe de volta. Nos vamos á publicidade e recibimos a Fran Leiro, portavoz do Bloque Nacionalista Galego no Concello de Sanxenxo, para analizar a política, lóxicamente municipal, deste que Concello, capital turístico, sin duda. Dentro de un instantiño volvemos, hasta ahora mismo.